Como acontecía no resto do Estado, o Partido Popular foi o claro vencedor nas comarcas do Barbanza, Muros e Noia. O PP gañaba en todos os concellos, mellorando significativamente os resultados obtidos hai 4 anos. En Barbanza obtivo un total de 16.163 apoios. Destacan as subas experimentadas en Ribeira, municipio onde hai escasamente 2 meses perdía a alcaldía, onde obtivo 45% dos votos, ou Boiro, con máis do 44%. En Barbanza Arousa, o Partido Socialista logrou 9.756 apoios, o BNG 4.467, Sumar 4.327 e Vox 2.406. Na comarca de Noia, o Partido Popular sumou un total de 11.599 votos. En Outes e Lousame obtivo uns resultados extraordinarios con máis do 50% dos votos emitidos. Destaca tamén o incremento de apoios en Noia, pasando dos 2.835 votos das eleccións xerais de 2019 aos 4.059 de onte. En canto ao resto de forzas nesta comarca, o Partido Socialista situouse nos 5.010, o BNG en 2.265, Sumar en 1.823 e Vox 1.000. En Muros, o PP foi tamén de longo a forza máis votada, con 1.972 votos. O Partido Socialista obtivo 1.542, o BNG 719, Sumar 514 e Vox 182, que como nas outras dúas comarcas segue perdendo apoios.